Bueno, pues seguimos con este foro Mulleres de Primeira. O primeiro que facemos, eu creo que non vai ser o último, dá má sensación de que hai moitas mulleres as que podemos traer a este foro, un foro que, lembremos, fai posible Begal Saeroski, e hoxe temos connosco a Gabriela González, que é directora de Sustentabilidade e Comunicación Corporativa de Begal Saeroski. Moitísimas grazas por acompañarnos, Gabriela. Bon día. Que estivo moi atenta á primeira das mesas que tivemos. En esta segunda mesa imos seguir sobre moitas desas cuestións, non? Das que falamos na primeira, falando pois eso, de feminismo, de igualdade, de corresponsabilidade, de coeducación, teito de cristal. E eu quixera empezar precisamente que a pregunta que lle facía a alcaldesa, non? Na primeira mesa, unha muller que ocupa un cargo de responsabilidade tamén en Begal Saeroski, unha empresa líder, un referente tamén no tecido empresarial galego, en que momento se decata de que hai pues eso, dificultades, trabas, micromachismos ou machismos grandes os que se ten que enfrontar polo feito de ser muller e que o mellor pues, non ten que superar un compañeiro de traballo home, por exemplo? Eso cando acontece? Cando se toma conciencia no seu caso diso? Bueno, a nivel personal xa levo anos traballando, de verdade que cando entras, non, pois un comité de dirección onde só tes unha compañeira muller de 16, bueno, pois evidentemente penso que hai dous formas, non, de enfrentarte a esa realidade, ou masculinizarte, perder a túa esencia como muller para integrarte dentro do comité, ou simplemente defender o teu ser, non, a túa esencia. Penso que, bueno, dende logo para min o tive claro dende o primer día. Penso que eso axuda, non, as seguintes compañeiras que tamén van entrando, porque penso que non temos que deixar de ser nós para estar nunha empresa donde a maioría é verdade que son homes. É verdade que no noso sector o 80% das responsables de tendas son mulleres, pero cando vamos subindo, pois sí hai ese teito de cristal. Tamén se está vendo que hai unha evolución na sociedade e tamén hai un relevo xeracional, non? O que sí vemos é que agora cambiaron moito as cousas, partendo da educación, partendo da cultura, estamos en igualdade de posibilidades ante un posto, ante unha promoción que pode haber internamente. Isto é bo. Penso que isto se está vendo agora e tardarás unos anos en verse nos comités, en as xuntas, en os consejos de dirección. Pero sí que este movimento sí está en marcha, non? E despois, nas tendas xa se ve, porque sí. O 80% das responsables son mulleres. Sí. E non custa convencelas, quero dicir, é natural que acepten esa responsabilidade. Sí. Sí, bueno, pero penso que se comentou na mesa anterior, non? Que nos levamos implícita esa carga que nos mesmas moitas veces poñemos de responsabilidades en todos os ámbitos, non? No familiar co coidado, no traballo, entón, non hai ese tipo de... Unha muller non ten medo a un posto de responsabilidade, sempre ocúpanse e despois tamén a maioría das veces, o 90%, hai tamén esa carga familiar que penso que unha parte é responsabilidade nosa e soltando, como falou na mesa anterior, e outra tamén é o tema educacional, non? E ir hacia aí para que a carga sea compartida e as responsabilidades sean compartidas. Cando falaba de que existe a opción de masculinizarse, quere dicir que exercen o liderado de maneira diferente as mulleres que os homens? En xeral, falamos sempre en xeral. Bueno, penso que nas formas quizás son diferentes, tamén penso que se ha evolucionado moito, e penso que agora non está mal visto ser un home chorar, e ter sentimientos, penso que se está educando moi diferente a como o vivimos nós, non, de pequenas, pero sí que é verdade que dende o liderazgo, sí vexo diferencias. Bueno, despois preguntaremos na mesa, non, a ver si as tertulianas tamén o perciben, que pode haber unha maneira diferente de exercer o liderado, non? O mellor confiando máis nos equipos, ¿no? Como se apuntaba na primeira mesa. Confiando nos equipos, a empatía, o tema bueno, de ser boa compañeira, ¿no? Penso que é verdade que entre os homes, pero quizás volvo mesmo, non é un tema cultural, educacional, non é que isto vai evolucionando, pero si sí se fomentaba moita competitividade. Penso que agora se están dando pasos, sí que eu de logo vivín as diferencias, sí. Tamén hai moitas mulleres en postos de moita responsabilidade masculinizadas, porque era a maneira de estar. Bueno, entendo que como non queremos culpabilizarnos, estamos hoxe,
non? Chegando a esta conclusión, non debemos culpabilizarnos de todo. Entón, pues, faz o que podes. Totalmente. ¿No? Para afrontar a situación que te toca vivir, pues faz o que podes. Totalmente, totalmente. E penso que gracias a que tamén vivimos esa realidade, podemos ir hacia outra realidade. E que todo suma, ¿no? Para que vayan as cousas avanzando. Bueno, pues para avanzar, que cousas nos farían falta? A educación, estamos de acordo en que é a clave, ¿no? Sí. Eu penso que a educación é a clave. E despois, bueno, as cousas que comentaron as compañeiras antes, dende logo, un tema educacional, un tema de valores na casa, cambios de realidade, hai que evolucionar, pero é importante, non? Eu penso que, por exemplo, fíjate que eu tamén son nai dunha nena de 5 anos separada, eu levo 4 anos falando na miña hija da importancia de que ti, autosuficiente, podes facelo todo sola. Bueno, é que tamén está ben pedir axuda, tamén está ben a corresponsabilidade, tamén está ben apoiarte nunha parella, non? Entón, bueno, hai que pensar, se tamén pasámonos de frenada a veces, non? Pero penso que esa parte de valores, de transmitir na casa, que é moi importante, e despois, bueno, apoio e a propia evolución da sociedade, que eu penso que é unha realidade que xa se está vivindo, non? E que as cousas están sendo diferentes, dende logo, penso que eu xa non xa tive moitas máis oportunidades que a miña nai. Uh-huh. E a túa filla ten que ter moitas máis a ti. Moitas máis. E vai nas ter. Sí, eu penso que sí que se evolucionou, non? Pois, por exemplo, no tema das profesións, pois o falabades tamén antes, non? Pois que queres ser? Bueno, unha nena hoxendía non ten que facer, que non hai cousas de mulleres e cousas de homes, non? Penso que se evolucionou nese sentido. Bueno, xa temos aquí mulleres extraordinarias, non? Dicíamos, mulleres pois, do ámbito académico, do ámbito da empresa, do ámbito da solidariedade, do ámbito dos servizos públicos, temos unha bateira, temos unha gandeira, temos un pouco de todo, non? Unha escolma fantástica que fixemos nestas primeiras mesas deste foro Mulleres de Primeira, pero se Gabriela González tivera que convidar a alguén, pídolle que se molle, e que nos diga quen convidaría, que mulleres de primeira se lle, ao mellor xa nos dá unha idea para vindeiras mesas. Pois eu penso que non sei se coincidimos todas, pero quizás a miña avoa, a miña nai. Penso que sí, porque bueno, foron outras épocas e despois, bueno, penso que as referentes femeninas son importantísimas. Encántame este foro precisamente porque penso que hai que dar visibilidade, non? Para que a sociedade futura teña tamén mulleres referentes, non? Que as hai. E temos moitísimas en todos os ámbitos, o se veu. Bueno, penso que é moi importante visibilizalas. Bueno, Gabriela, podes quedar aquí connosco nesta segunda mesa. Moitísimas grazas por acompañarnos. E por acompañarnos nesta iniciativa tamén, por ser os cómplices del Correo Gallego, necesitamos, somos unha empresa xornalística que tamén necesita cómplices para facer este tipo de cousas. Así que grazas a Begal Serowski por ser o noso cómplice nesta iniciativa tan bonita. Esperemos que sigan moitas máis. Moitísimas grazas, Gabriela. Moitas gracias a vos. Bueno, pois imos a segunda mesa do Foro Mulleres de Primeira con outras 4 mulleres de Primeira. Está conosco Carmen Rodríguez, vicepresidenta de CLUM, lidera o grupo Mulleres de Seu dentro da cooperativa. Ten a súa explotación e traballa moito, pero creo que lle gusta o seu traballo, a Carmen, non? Sí, iso é o principal. Por sorte, iso é o principal. Moitísimas grazas. Gracias a vos. Por acompañarnos. Está tamén conosco Rosaura Leis, catedrática da USC, investigadora, vicepresidenta da Fundación Dieta Atlántica, pediatra reputadísima, chamámola para moitas cousas tamén, incordiamos moito xornalista Rosaura por algo e sempre estás aí. Moitísimas grazas. Moitísimas gracias ao Correa Begalsa por patrocinar estes espazos que, como decían as compañeras da mesa anterior, son todavía tan necesarios. ¿No? Moitísimas gracias. Esa tamén conozco María Paz, presidenta da Coordinadora Galega de Organizacións Non Gubernamentais para o Desenvolvemento. María, igual non o dixe moi ben, pero bueno, de solidaridade... Está perfecto. Sabes moito, eres tamén un referente en toda Galicia. Moitísimas grazas por sumarte a tertulia. Grazas a vos, é un placer, unha honra estar aquí con todas vos. Foi de verdade un luxo para min escoitar os compañeros que nos precederon. Bueno. Está tamén conosco Celia Herbón, bateira, vicepresidenta da organización Mulleres Salgadas, que debe ser das organizacións máis simpáticas que hai en Galicia, que mellor nos caen os xornalistas, porque todo mundo dice, que majas as mulleres de Mulleres Salgadas. Non sei, tedes esa fama, non sei por qué. Bueno, será porque nos prestamos para casi todo, basicamente.
pois, non decimos que non a nada. Pois seguramente, moitísimas grazas. Sei que quedou a batea o teu pai, non? Que estaba con outra historia. No, quedou parada, en pausa. Oxe, bueno, non vai pasar nada. Vai seguir medrando mexillón ao seu ritmo. Sí, ao seu ritmo, ni máis ni menos. Mexillón de Galicia, sempre. Bueno, pois, imos comezar, se vos parece, onde deixamos, onde entre as moitísimas ideas, e sei que queredes apuntar cousas, en referencia ao que apuntaban as compañeiras na primeira mesa, pero rematamos falando de feminismo, porque aínda hoxendía, alguén o dicía, creo que era Helena, non sei agora mesmo, pero aínda hoxendía, despois de todo o que levamos falado de feminismo, aínda hoxendía hai xente que cree que o feminismo é imos intentar que as mulleres estean por diante dos homens, non? Eu, por poñer exemplos así tamén das nosas vidas, non? Miña nai, que é unha muller que sacou adiante tres fillas prácticamente soa, non? Con moitas dificultades, aínda hai pouco díxome, eu non son ni machista ni feminista. E digo, pero vamos, ver, eres feminista, como non? E aínda existe hoxendía esa creenza, non? De que, en parte da sociedade, non? Minoritaria, afortunadamente, pero de que o feminismo quere poñer as mulleres por diante dos homens. Non é iso. O feminismo non é iso, non, Rosaura? Ou, bueno, efectivamente, eu creo que non é iso. Eu creo que é importante destacar que o único que temos é os mesmos dereitos e os mesmos deberes, pero somos distintos. Eu creo que Marga antes o decía, non teño ningún interés en ser igual cun home. O que teño son os mesmos dereitos e as mesmas obligacións. Como son pediatra, pois xa decimos, desde a adolescencia temos o dimorfismo sexual, somos distintos, con unhas características distintas, físicas, emocionais. Bueno, somos complementarios, os equipos, como falaban antes. A mí, si me permite, só un momentinho, a mesa anterior, eu creo que se dixeron cousas moi, moi importantes, non? Falábase do eclipse. E a mí gusta, falábase tamén do matriarcado. A mí gustaríame decir, en facer hoxe, un recoñecemento a nosas avoas. Aquelas avós, porque ti decía antes, moitas das mulleres da mesa anterior falaban de vos referentes nas súas casas, non? Nos seus traballos, eu tamén tuve un gran referente nos dous sitios, na miña casa e no meu traballo, como falaremos despois, pero a miña avoa que tiña unha eclipse social, ademais, pero era un matriarcado, claro. Ela sabía sacar esa luz, apoiándose nos seus pequenos logros, e seguramente, gracias a todas elas, estamos hoxe aquí, estamos avanzando moito, non? E se me permitides unha anécdota que eu creo que... Por favor! Que eu creo que é preciosa. Naquel momento, eu son dun pobo da Estrada, e tiña un casino. E para ser socios do casino, tiña que ser o home, o que era socio, era o cabeza de familia. Hasta fai moi pouco, eu recordo unha reunión que levantei a mão e dixe, eu non podo falar. Non, non. Habla e dice, perdona, tú ahora no hablas, hablo yo. Porque todavía falaba o cabeza de familia. E cando ela quiso facerse socia, o meu avó considerou que, bueno, que era moi caro, que eles non lle facía falta que eles tiñan un pequeno negocio, non lle facía caro. Ela aproveitou, cando facía as tortillas ao ron, pois po boticario, po médico do pobre que veña a casa e dicía, ai, como me gustaría ser socia. Eles dixeron, non se preocupes, señora Rosaura, nos avalámola. Ela foi socia do casino. E cando miña nai se quiso casear, dixo meu avó, que pena, que bonito facer a boda no casino, pero claro, non podemos. E dixo, así que podemos, levamos 30 anos de socios ou 20 anos de socios. Eu creo que é unha anécdota bonita de como sacamos esa luz aínda cando podemos ter o eclipse, non? Bueno, pois un recoñecemento polas Rosauras, non? Das nosas vidas, non? Eu tamén, sí. Eu tamén pola boda dos meus fillos, que a miña nai sen ela, imposible, imposible, mamá. Bueno, por aquí, Carmen, María e Celia, eu preguntaba sobre o feminismo, e, bueno, Rosaura sacaba anécdota, podemos enlazar tamén anécdotas o que queirades, para falar de todo isto? Vale, pois, se me permitides, eu, antes de nada, en primeiro lugar, quixera, bueno, agradecer, por suposto, a Vega Seroski, que, bueno, sei de primeira man a sensibilidade que ten Gabriela con todo este tema da igualdade, de todo, e, por suposto, a toda a familia do Correo Gallego. Permitidme, por favor, eu son de moito emocionarme, pero non me vou emocionar. Gracias, Carmen. Quérote. Eu tamén quero, xa o digo así públicamente.
a nosa directora comercial, chama Silvia, sí. Moi grande. Gracias, Susana, porque a verdade é que nos sacas de todo, empatizas un montón con nós. Para min é un luxo estaros aquí. Son gandeira, antes de nada. A mesa anterior para min foi espectacular. Cas experiencias, cas vivencias, é que é algo que se repite en todos os sectores, non? Entón, para min, esta oportunidade, pois, bueno, non sei, hola, agradezco. As grazas damos xa nos a ti por sacar eso, ese tempo para mí. É decir que eu non son referente de nada, que conforme estou eu aquí sentada, hai moitísimas máis compañeras que o poden facer. Como estamos un pouco volcadas na experiencia persoal, eu non podo deixar de nombrar a miña avoa. Eu veño do mundo do cooperativismo, de Feiraco, non sei se coñecedes, a Oraclum. Madre mía, se voltamos a vista atrás, ca historia que temos, miña abuela era viuda, mutilada de guerra, tiña tres fillas, non? Estaba nunha casa que non era súa, porque casouse con o meu abuelo e meu abuelo falleceu na guerra. Que máis referente teño eu que miña avoa e miña nai, non? Miña avoa foi fundadora de Feiraco. Vos imaginadevos naqueles tempos unha muller nun ámbito totalmente masculinizado de cooperativas, bueno, que tuvo ese empuje, pois para mí é, a ver, eu levo con orgullo, non? Como se chamaba a túa avoa? Rosa. Rosa. Sí. E faleceu cando ti tiñas cantos anos? Bueno, a verdade é que falleceu non hai moito aínda, bueno, bastante, para que se bote moito de menos, non? Pero sí nos enseñou moitas leccións de vida. E o fixo, pois, eso, con arranques, imagínate nunha sociedade que, oi, estabas nunha casa que non era a propia túa, pois, lidiar ca propia familia, ca propia sociedade, e sacar tres fillas adiante, non? Que curioso, que logo repites un pouco, pois, bueno, miña nai se queda na casa, se casa, son tempos complicados, meu pai emigra a Suíza, e volve a figura da muller da miña nai a facerse de matriarca, de, bueno, de cuidadora, de sacarnos, nos somos, éranos catro e máis. Bueno, pois como falleceu, entonces, bueno, estas cousas que a vida, a vida, ¿no? A vida. Susto. Entonces, si voltamos así e decimos, madre mía, como non vamos a ter referentes? Si é moi importante a figura de referentes públicos e recoñecidos, Rosalía loitou tanto pola liberdade, ¿no? Emilia Pardo Bazán, que con orgullo, bueno, nos foi entregada as primeiras medallas a doña Emilia Pardo Bazán, a mulleres de seu, que logo, se me permites, solo digo catro cousiñas. Concepción Arenal, unha muller anticipada aos seus tempos, que, bueno, se foi a Madrid, viviu outra vida diferente, e aquí se criticaba tanto, non? Entonces, como non vamos a ter referentes se as temos nas propias casas? Esas creo que son referentes que podrían estar perfectamente aquí hoxe sentadas. Non son recoñecidas, pero son as maiores referentes, cada unha ten as súas. E logo eu me sinto tan identificada con moitas das cousas que se comentaron nas mesas. Madre mía, cando entrei a formar parte do Consello Rector de CLUM, antes era Feiraco, e vos comentabades que nas orlas, Elena, non se veía a figura de unha muller, nas cooperativas tampouco. En Feiraco era todo homens, sabe que, aínda de edad, isto non quere dicir que non este ben, pero, madre mía, non había unha figura dunha muller. Costou moito intentar atraer a figura da muller a facela partícipe da propia vida da cooperativa. E dai é un pouco a iniciativa esta de Mulleres de Seu. Peleáchela moito, eh? Peleámola todos. Isto non é acción dunha persona sola. Unha persona sola non pode facer nada. Eu teño a sorte de ter un equipo maravilloso, de ter o apoio total tanto de dirección como do Consello Rector, as propias compañeiras, ou se me acompaña a secretaria de Mulleres de Seu, Esther. O sea que, ao final, facemos familia, facemos bloque, facemos unión, e deso se trata, non? Por iso é tan importante estes foros, porque, en definitiva, estou me estendendo, en definitiva, estes foros o que sirven é para crear rede, non? É moi importante crear rede entre todas nós. Entón,
Sabedes que difícil foi intentar sacar a muller da casa para que viñera a unha formación, e que non facíanos, mirade, vou vos a decir unha anécdota porque son moi de condimentar anécdotas, esa me calo. Mira, facíanos unha formación, por exemplo, de calidade de leite ou técnicas de ordeño. Sabedes quen viña a formación? Todos os maridos, todos os homes. E sabedes que normalmente ordeñaban a casa? As mulleres. Entonces, isto era a golpe de teléfono, animando as compañeiras, falabas de crisis, falabas... Eu tamén, a ver, houve que, de alguna maneira, intentar mediar, porque a resposta de algún compañeiro era, bueno, ti tranquila, Carmen, que cando chega a casa se eu lle explico. Eu decía, que lle vas a explicar se o está facendo ela? O sea, donde vamos, sabes? Entonces, son avances que temos que ir pouquinho a pouco. E o de mulleres de seu, que é moi curioso, que mulleres de seu é unha expresión moi nosa, non ten traducción, ven a ser algo como isto, mulleres con arraigo, como somos as gallegas, con temperamento, con tesón, eso é mulleres de seu. E a día de hoxe, che podo decir Esther, a miña compañeira, que, bueno, son moi partícipes da vida da cooperativa, hai formacións, si é certo que nós nunca, porque senón non estamos practicando co exemplo, nunca deixamos de lado esa parte masculina nas nosas formacións, nas nosas viaxes. Si, eu creo que é unha maneira de sumar. Antes o comentabades, aquí non se trata de ser ni máis ni menos, somos diferentes, pero que temos que seguir aportando en conxunto. E eu creo que esta iniciativa, pois gracias a eso, pois, bueno, fixemos o aniversario recentemente e cada día máis son elas ahora as que demandan, Carmen, non vamos a facer formación de isto, Carmen, non vamos a facer... É moi complicado porque nos temos as sedes en Melide, en Ribadeo, en Ames, entonces nos é moi complicado xuntar as compañeiras socias, ou facemos por sede, eso, pero importante... Pero niso estabes. Sí, o importante é dar esa visibilidade á muller, que nadie está dicindo nada novo, porque o papel da muller ven desde a historia, o sea, pero sí é certo que estaba como de portas adentro, non? Non tiña esa visibilidade. Gracias a Dios, ou se podemos dar esa visibilidade, e o estamos facendo. Por eso é moi importante foros como isto, porque nos axudan a todo isto. E perdonade se me estendo. Non, muller, si estamos nunha conversa. María, ti tamén, de tecer redes tamén sabes moito. Tamén sí, vos custou, sí, pero tamén tedes unha traxectoria que vos avala, ese traballo ben feito. Redes de mulleres, porque a cooperación internacional, como tantos ámbitos que se dedican ao final ao cuidado das persoas, o protagonizan mulleres. As nosas organizacións están formadas fundamentalmente por mulleres. As destinatarias das nosas accións son fundamentalmente mulleres. Me estaba a recordar agora... Mulleres con fillos. Me estaba a recordar xusto agora cantos procesos non acompañaremos dentro das nosas organizacións, como que la di a gandeiras, a mulleres que traballan no ámbito da pesca ou calquer outro sector productivo, para que precisamente a través desa formación, esa capacitación, vayan ocupándose eses espazos en países como Guatemala, Salvador, Honduras. Os procesos son os mesmos. Os contextos mudan, pero aí estamos. Me estaba acordando agora, cando falaba desde as vosas aboas, dunha feminista latinoamericana, para nos referente, os feminismos latinoamericanos ensinannos moito, porque son moi colectivos, tendemos a individualizar a vida nesta parte do mundo, e creo que temos que fazer unha aposta por colectivizala en todos os eidos. Como se chama? María Galindo, representante do colectivo boliviano Mujeres Creando, ela fala dos feminismos intuitivos, eses que non están na academia, eses que non son mainstreaming, eses que non obedecen a políticas públicas, senón aqueles que cada muller, non? E foron as nosas avoas, as nosas nais, e nós, moitas veces, as que os desenvolvemos de xeito intuitivo, porque sabemos que enfrontamos ameazas e retos e buscamos os nosos mecanismos, e na medida en que nos unimos, eses mecanismos volvense máis poderosos. E simplemente en resposta a túa pregunta de por que todavía hai xente que di eu non son, creo que o feminismo a nivel global é a revolución social máis importante da historia. E como a calquera revolución, sempre xenera resistencias. E esas resistencias son, non son feminista. Creo que temos que seguir facendo esforzos. Calquera revolución, se vos fixades, que contempla a posibilidade de ampliar dereitos a colectivos sociais, sempre xenera resistencias.
temos que combatilas, temos que facer pedagogía, temos que seguir sentándonos en cada mesa cos nosos pais, mais, avós, avoas, a dicirles: pero que crees que o feminismo é unha ameaza para ti? E seguir, bueno, dalle que dalle. Imos con ca bateira, Celia. Celia empezou na batea, aos 12 anos iba a batea. No. No? Ah, dixeches metí, Celia. Que, bueno, de pequena... Que ibas, ibas, que ibas acompañando, non traballar. Non se pode dicir que iba a traballar. No, ibas, ibas, ver, ibas vendo. Non se pode dicir que te iba a traballar. Pero si vamos a eso, de pequena, máis pequena. Porque xa me teñen levado con 4 anos, fixemos o barco que temos a día de hoxe, de eu iba casi todos os días ao astillero con meu avó, que estaba, bueno, prejubilado porque tuvo un accidente bastante gordo, con 50 e pico de anos, se quedou inútil, fixose cargo meu pai da empresa familiar con 17, da casa, da empresa, de todo. E o meu abuelo levaba a todos lados, o sea, se podía conducir, a pesar de ter o brazo tal, e eu iba con unha ratiña, era unha ratiña, 3, 4 anos, con el no coche, ás peixeiras, conocías a todas, iba ao astillero, xa che dijo, conocín no proceso inteiro de facer o barco, o noso barco de madeira, entonces ese olor de madeira, da pintura, característico, non sei, a min encántame, non é algo que parece que se está perdendo. Bueno, pero pero ti xa tiñas claro que querías dedicarte a isto, ti desde sempre. Meu abuelo xa che dijo, levábame a vigilar a meus pais. Meus pais, hai unha batea que temos cerca de Cabío, da Pobra do Caramiñal, entonces ten un mirador que agora está tapado polas canas, pero bueno. Tiña un mirador onde íbamos cos prismáticos vigilar en que situación estaba o barco. Bueno, porque antes era un proceso máis manual, entonces según como estaba a grúa, sabía se estaban acabando ou non. E de aí íbamos para a terra, porque claro, o teléfono móvil ainda non había. Íbamos para a casa, co peixe fresco recién comprado, para terlo feito. Nese aspecto, a parte máis de ir comprar e tal, sí que os roles se tiña o meu abuelo, por exemplo. Minha abuela era a que estaba na casa, o cuidado de... Bueno, de nós tamén, non? Pero meu abuelo era o que iba á compra, eu acompañaba á tenda, estas cousas, non? Foi referente para ti tamén, teu avó foi referente foi tamén. Foi o que me enseñou o mar, foi o que me enseñou... Íbamos a coller 4 meixas tamén. Eran outros tempos, eran outros tempos. Enseñaba, eu puñaba gafas de bucear de pequeniña e ele enseñábame co... Dime, eu vou xo puñar no dedo gordo, eh? E puñía o dedo gordo no ollo. Ajos, eran cristalinas e as meixas habías apuñados, agora. Era outros tempos. Claro, eran outros tempos. Bueno, transcurrín a miña vida no mar. Eu sin o mar non sou nada, iso teño moi claro. Pero tamén, o normal é falar de homes bateeiros, non hai tantas mulleres bateeiras. A ver, iso é algo que, cando falamos disto, reivindicámoslo un pouquinho, de tanto, sobre todo desde a asociación. As mulleres no mar, na batea en concreto, nacemos cando as bateas. A man de obra totalmente era feminina, totalmente. O sea, as que encordaban, as que iban á mexilla, as que despois limpaban os mexillóns, porque os mexillóns despois había que limpalos un por un, e sacudir as cordas á man, todo eso, que o proceso era totalmente manual, facían as mulleres. Iban 8, 6, 12 mulleres, nenas, 9 anos, sin saber nadar, para o medio do mar, sin unhas condicións, bueno, a veces, de feito, temos testimonios algún de mulleres que estuveron, bueno, a maioría da muller da costa estuvo tanto na batea como na ribeira, como en casi todo, non? E testimonios de mulleres que lle pagaban menos salario facendo o mesmo traballo. Obviamente sin seguro, sin titulación e sin nada, lógicamente. Cando veo a titulación, cando empezaron a ver as primeiras máquinas encordadoras, e as primeiras grúas con polea que nin giraban, que había que girarlas á man, isto todo foi cando a muller se quitou do medio e quedaron os homes. As 4 mulleres que quedaron foi porque ou eran propietarias e quixeron quedar, porque hai moitas propietarias que mandan ao home ou ao fillo, non á filla. É algo que que teño discutido moito, porque hai moito señor que di que o mar é moi duro, moi malo, moi tal, e dixo, ti di que traballes. No, é que a miña filla é mellor que sea médica, non sei, outros, catedrática de, mi má fixo unha carreira de, vale, está moi ben, que queiras que estudien, e se é o que lle gusta, sin duda, pero se non enseñas o que é o mar primeiro,
non, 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 que non manchas mans, é lá ti que estás a facer. Entonces aí sí que vamos a ter un problema moi gordo en canto a relevo, porque se si non o temos... Xa se está notando, non? Si non o, a xente da familia, porque realmente son todo traballo familiar, o sea, a maioría parte do sector son autónomos e autónomos colaboradores. O sea, se si non é tío, é primo, ou irmán, ou cuña, pero estamos dentro da familia. Eso, unha vez se perdan uns fillos, vas ter que contratar xente de fora. Atraer xente de fora que non entenda este sector, que non o viva, que non o... vai dicir, isto é un traballo de cans, eu aí non vou, eu prefiero estar noutro lado, ainda que cobre menos. Non vou querer mollarme, non vou... A ver, todo ten o seu encanto, pero tamén é un traballo físico. Entonces non é o mismo que si ti o enseñas desde pequeno, non? Como foi o teu caso, por exemplo, que orevas... Bueno, o meu caso foi por meu avó, pero meus pais querían que estudiara outra cousa. Pero antes de estar o mejor a ninguén. Pero si reivindicades iso de mulleres salgadas tamén, non? Esa herdanza, non? E transmitila tamén. Si, sí, o papel da muller en general, non? No marisqueo tamén, o sea, en calquera parte, o sea, a muller sempre estuvo e non temos referentes a, por exemplo, agora das cofradías, como é unha cousa máis regulada, non? Ao mesmo caso asociacións de bateeiros, aí había que dar unha volta a lei de cofradías, porque, bueno, ten moitas taras. A principal é que o voto da muller, o sea, do marisqueo a pé, non conta igual co da flote. Eso é o principal. Hai cofradías na que o voto dun home conta polo de 4 mulleres. Estos son datos, así a ollo. Que tampouco non hai datos. Esa é outra. Ti vas a calcara órgano público, o único que buscas é, como moito, o ISM, pouco máis. O sea, non tes onde buscar a cantas mulleres hai desagregado por sexo, e dá unha cousa básica, si é bateira, si é redeira, si é mariscador, non o tes en ningún lado eso. Nin tes acceso a ele. Pois estaría ben, non? Ter un rexistro, ter a realidade das cifras. Sí, de feito, bueno, nos presentamos unha proposta non de lei, que foi aprobada vai haber 3 anos no Parlamento, precisamente eso, pedindo un observatorio de igualdade da pesca, porque creemos que temos unha característica en Galicia que non existe no mundo. Seguramente. Desde que estamos en Mulleres Salgadas, colaboramos con outros países, e cando lle contamos o que é aquí, nadie sabe o que é a pesca. O sea, para a maioría de xente de fora, sean universidades ou sean profesionales do mar, só hai barcos. Non existe a batea, non existe a pesca extrativa, como é o marisqueo e demais. É realidade, porque realmente sí. É algo que só temos aquí. Sí. Creo que non lle damos a importancia que merece tampouco. Bueno, saen moitos asuntos. Non sei se, Rosaura, se queres enlazar con alguna das cousas que apuntaron as compañeiras ou introducir alguna outra cousa. A ver, pareceme que cada cousa que falamos é interesantísima. Sí, estaba ca boca aberta escoitando as distintas experiencias, non? A mí gustaríame tamén meter o papel, antes de que alguén por aí, e o home escaleira, porque eu creo que é importante os equipos, que decía Omar Garatojo, non? É importante os equipos, é importante que as mulleres estemos unidas. Unidas somos máis fortes, moito máis fortes. Pero tamén é importante meter neses equipos aos homes. E todos temos, antes falabase na mesa, non? Na miña casa, decía Marga, que a mí emocionoume tamén, na miña casa o meu pai era un cuidador. Tuve a fortuna que o pai de Marga foi un pouco, perdóname Marga, un pouco o meu pai, porque é o meu maestro. Eu xa estou aquí, gracias a él profesionalmente, sin ninguna dúbida. Él era cuidador na súa casa, pero era cuidador de todo. Era un bo xeneroso, non? Eu quero reivindicar aquí que nestes momentos hai unha escola infantil no hospital que permite conciliar a vida de moitas das mulleres que estaban no hospital por unha idea do profesor Rafael Tojo. Eu estaba ao seu lado e viví naquela pelexa de... Bueno, sábeno ben a Fundación Andrea, temos que telo aquí cerca. Foi un hombre adiantado ao seu tempo e apoiándonos a nos. Por tanto, poño de exemplo, porque Marga o nombrou e emocionoume, como se me emociona a Carmen, pero eu creo que tamén é importante ver eso, como nos integramos nos equipos os que creemos nas mesmas cousas, nos mesmos dereitos.
cando unha súa casa vive eso, Margo decía, espera que cando ten un compañero está fora, pero que está pasando? Como isto non é así? Pois eu creo que moitas das que estamos aquí, polo menos no meu caso, bueno, estamos aquí porque temos corresponsabilidades que as nosas parellas, con nosos pais... Bueno, sí. O teu traballo, por exemplo, é moi exixente, Rosaura, con moitas horas fora da casa, tites fillos... Moitísimas horas, eu me parece que che contaba un día que eu non teño irmáns, criei-me nunha casa onde a miña nai traballaba, o meu pai traballaba, eu creo, vivimos como corresponsables sempre os dous, e desde pequeniña era, hai que estudiar, ou estudias ou hai que vir a fregar os platos, ou ti traballa o que queiras, non? Pero tens que ser independiente, tens que tener o teu traballo, eu educaime deso. Bueno, cando eu tuve meus fillos, eu descubrí o meu pai dicindo a un amigo, ois, eu o mexenro quero o moito, porque coida moi ben dos meus netos, porque se fora por esta, anda sempre de viaxe. Entón, incluso aqueles que nos enseñan, que nos din, cando chega o momento do coidador, o papel do coidador temos as mulleres. E se non estamos aí, a ver que está, menos mal, que ele o, menos mal. Quero dicir, pero está moi interiorizado, está moi interiorizado en nos mismas. As únicas que somos únicas, a min cóstame delegar, cóstame, bueno, xa fago eu. E a veces hai que aprender a decir que ben o fixeches, para que non te toca a ti tamén, porque se cando outro fai, pero non fixeches, non? Estamos como dirixindo, en vez de dirixir, bueno, pois vamos a facer isto, eu fago dunha maneira, ti falo de outra, e vamos a traballar xuntos. Eu creo que probablemente o teito de cristal ese estemos todos aí un pouco implicados, nos mesmas, evidentemente a sociedade, a educación. Cando falamos de educación, sin ninguna dúbida, a materia transversal na escola é moi importante, pero a educación tamén ven das nosas casas, os exemplos, en os medios sociais, en as redes sociais. A mí sorpréndeme algunha cousa que vexo agora na xente máis xoven, nas mulleres máis xóvenes, pero un cando ve algúns programas ou algúns medios, di, bueno, eu na miña época, vamos, pareceríame que me estaban ofendendo. Entonces, tamén temos que ter cuidado con todo este tipo de mensaxes que está entrando. Bueno, ¿no? O papel dos medios de comunicación, evidentemente que tamén é esencial, é ameazada as redes sociais, ¿no? Onde tamén se ven cousas que nos fan retroceder, ¿no? Moitos pasos. Eu, se me permites, quería enlazar ca compañeira, cando estabas falando de todo a túa experiencia. Por exemplo, no meu caso, que, bueno, as tarefas estaban no campo moi masculinizadas, non? Entonces, o feito de que a muller sea capaz de decir, no, eu podo andar con trator, con a maquinaria, eu podo inseminar, eu podo estar nun control de reproducción, eu podo estar levando toda a xestión técnico-financeira da explotación, non? Eso é a base principal de dúas palabras, educación e formación. Para mí, o sea, eu vemos no día a día, ¿no? Como fomos avanzando en ese terreno. Hoxe en día, por exemplo, temos informe de xestión. Antes, as mulleres era que recopilaba facturas, pasaba todos os traballos, e logo iba o señor a levar o papel e o asesto. Pero, por favor, no, a propia muller é consciente e o está facendo ben. Entonces, esa formación é super importante para dar ese paso adiante, non? E, por suposto, o valor de autoestima, aí fai moi pouco, ben Galicia ben sendo recoñecida como a rexión de emprendedoras, non? E a figura da muller é fundamental, somos máis do 48%, non? A figura da muller ten o valor e o peso suficiente para ser ese asento transformadora, non? Da economía social que temos. Entón, é moi importante esa formación. Creo que tamén estamos nunha xeración que, de alguma maneira, temos a responsabilidade de ser un pouco espello a futuras, non? Porque, por que tanto hai esta huida de talento? Por exemplo, femenino me estou referindo, non? Xente xoven que está super preparada e, sin embargo, pois vai a facer o seu proxecto de vida fora, non se queda aquí. E logo, cando ven, temos que darlle esas ferramentas para que teñan calidad de vida aquí. Eu, referindo-me ao campo, o campo, nada que ver
a día de hoxe ca figura que tiñanos antes de antigo, de, sabes, todo cambia, es nesa transformación é moi importante, volvo a repetir, a formación e a educación, totalmente imprescindibles. María, ti tamén o sabes e o predicades, non? E o traballades vos tamén. A formación. Sí, bueno, claro, a educación es fundamental na vida. Unha educación que creo que é importante que asumamos que non só se dá na escola, porque tendemos, penso, a delegar unha responsabilidade nestes días excesiva sobre un profesorado esgotado nos ámbitos de educación infantil, primaria, secundaria, non sempre formado e non sempre legitimado socialmente. Entón, a educación é algo que facemos todos e todas. É o proceso de construción das nosas identidades, das persoas que somos, é unha responsabilidade social. E creo que aí temos un reto. Falabas antes dos medios de comunicación, das redes sociais. O tema das redes sociais, eu penso que nos ten sobrepasado a todos e a todas. Facemos referencia sempre a mocidade que non sabe facer uso de. Eu non sei facer uso de. En feito, o fago probablemente moi mal. Temos que ser quen de convertir o gran potencial das redes sociais nun elemento a favor do feminismo, a favor das nosas loitas. Igual que o está sendo agora, en sentido contrario, imos ver se somos quen de revertir esa tendencia lonxe do que está a acontecer, non? Deses auxes do autoritarismo, de ultradereitas e demais que parece, non? Que están invadindo os nosos mundos. Vamos a ver se somos quen de facer uso desas ferramentas para garantir e ampliar dereitos. É un reto, creo, moi grande e o feminismo creo que ten moito que dicir. Volvemos a insistir que xa saiu moitas veces en clave de colectividade. Algo apuntou a compañeira que me gustou moito e que estamos moi de acordo, é de fuxir deses grandes liderados, deses heroísmos individuais. Por que? Porque ninguén ten que asumir sobre as súas costas o reto de liderar nada. Lideremos colectivamente. E isto tamén me gustaría dicilo relacionado co tema da crianza. Tendemos tamén a individualizar a crianza. Eu e a miña parella, se que quere, cuidamos do noso fillo, da nosa fillo, facemos... A crianza é unha cousa de todos e de todas. Eu creo que a mellor decisión que tomei cando fun nai na miña vida foi rodearme de un montón de amigas, fundamentalmente amigas, e decidir criar xuntas as nosos pequechos. E buscar un montón de oportunidades, de espazos, de fins de semana e demais para ser, eu diría, nais disfrutonas, ¿verdad? De facer deses espazos, lonxe das cargas que moitas veces supoñen, lugares onde disfrutar nos, e eles e elas na construcción deses modelos, bueno, pois, diferentes que queremos promover. Entón, eu apelo eso de novo, xa saiu, a colectividade e a facer das ferramentas que temos ao noso alcance algo que sume ao noso favor como feministas. Nai disfrutona tamén, apúntome a eso, que tamén me gusta. Sería no que non é nai, pero bueno, nun futuro quen sabe o que será un, pero tamén en mulleres salgadas tamén ides cara a eso, non? Esa buscar a colectividade, non? E non un liderado unha súa persoa. De feito, a ver, a nosa directiva pues, temos cargos porque hai que telos. Sí. Pero realmente aquí podría estar calcara das outras compañeiras que están habitualmente comigo, quero decir, non hai un cargo como tal, nin moito menos, nin a que a presidenta é máis importante ca que a vocal, ou que calquera das outras socias, porque de feito depende do acto, depende do que se fale, pois pode ir unha socia ou outra, pois, por conocemento, por experiencia, por saber do seu traballo, ou o máis importante é que tecemos redes entre nós e co resto da xente. O sea, eu penso que é moi importante o conocernos, é o colaborar, super importante. Sororidade, non? Que esa palabra que non ten tantos anos, pero que escoitamos agora moito. Eu, bueno, digo, eu das miñas mellores amigas están mulleres que as que traballei moitos anos, non? E son hoxendía as miñas mellores amigas porque as mulleres traballamos moi ben xuntas. Quen dixo o contrario? Porque se empeñan, non? Que xa saía antes tamén en facernos creer o contrario. Traballamos perfectamente xuntas, moi ben xuntas. Traballamos en equipo, competitivas, pois sí, como somos, competitivas, pero en equipo,
e buscando un obxectivo común. Eu, como cada un, estamos falando un pouco do seu sector, non? Eu, por exemplo, no sector sanitario, creo que unha boa mostra, somos un porcentaxe cada vez máis alto de mulleres, de mulleres na facultade, de mulleres no hospital. En cambio, o porcentaxe de xefes de servicio é moi minoritario a muller, non? Claro, por que crees que pasa iso? Ao principio, pois decíamos, bueno, claro, es que ainda estamos empezando, non? Claro, entón estamos empezando co feminismo, eu non debo saber que estou empezando, non? Entón, ainda estamos empezando, ahora que xa veñen todas, pero a realidade é que van vindo todas, eu xa teño unha edade, van vindo todas, bueno, o porcentaxe de xefas de servicio é moi inferior. Igual que pasaba na universidade, está aí Elena, que estamos na Unidade de Mulleres e Ciencias, dúas, bueno, pois ahora vai aumentando, pero... o porcentaxe de catedráticas está moi por debaixo do de catedráticos. En cambio, non ha sido os que acceden. É dicir, os postos de dirección, de momento, ainda temos aí esa losa, ese teito de cristal que temos que ver como accedemos. A min tampouco me parece xusto decir, é que non nos atrevemos. Caray, si nos atrevemos. Como non nos atrevemos? Si atrevémonos a levar as riendas dun fogar durante tantísimos anos. E como ben decía Carmen, quedábamos sin uns homes porque tiñan que emigrar e quen sacaba os fillos adiante que eran as mulleres. E claro que nos atrevíamos. Entonces, que está pasando, bueno? Que está pasando? Sí. Temos todavía que seguir loitando. Loitando porque a muller este aí, non? Tedes algunha teoría de por que pode pasar iso? Pode haber moitas razóns que o expliquen, non? Algúnas nos atrevemos, outras non nos atrevemos, outras non temos facilidades, outras... Efectivamente, sí, temos que... E con respecto aos cuidadores, sí. Pois moitas veces o traballo como cuidador ve capa a túa profesión, porque ah. O ven polos fillos, o ven polos maiores, o ven... E somos nós as que estamos, son moitas cousas que a sociedade, volvemos ás colectividades, a sociedade como equipo ten que ver que modelo social quere e ten que dar as facilidades, ou temos que poñer as facilidades para que cada un desenrole o papel que queira desenrolar, porque, bueno, tamén habrá mulleres e homes que digan, eu non quero ser xefe, claro, sí, sí, claro, porque por parece que o que quero eu é o mellor do mundo, pois non, pois dirá, habrá homes e mulleres que eu estou encantado ca labor que teño, estou encantado sendo cuidador, pero que estemos, que seamos cuidadores porque queremos ser cuidadores. Tanto as mulleres como os homens. Tamén temos que respetar iso, non? As mulleres que queren pues, deixar a súa carreira ao mellor aparcada un tempo para dedicarse á crianza, está no seu dereito, non? As mulleres que nos incorporamos ao traballo tan pronto puidemos, eu creo que é positivo enseñarlle aos fillos que aún lle gusta o seu traballo, eu creo que é unha ardanza bonita que os nenos, os teus fillos vexan que lle gusta traballar, o sea, fora da casa me refiro, ter unha túa carreira, pero ao final tamén é unha cuestión de que ao final cada un fai unha elección. Sí, Susana, respetar esa elección. Non facer que nadie se sinta culpable tampouco para a elección que tome. Eso é malo. Sí, sí, sí. Como xa nos estamos poñendo deberes, tamén se me ocorre pensar, eu estou poñendo exemplos porque como facedes todas e creo que enriquece, non? Eu non din peito, non lle digo peito aos meus fillos. Tamén ás veces eso se fai sentir culpable, non? Por circunstancias que non veñen ao caso. Quero dicir que ás veces é unha cuestión de respetarse en todas as facetas nos no? A nos mesmas e as compañeras, as mulleres que temos ao noso redor. Sí, sí. Ás veces non o facemos. En María. Sí, pero volvemos... Respecto básico. Antes falábamos... somos moi autoxixentes. Vivimos moi presionadas. A mí, ás veces, me custa tamén externalizar toda a culpa sobre o que a sociedade me impón. Se eu tomo unha decisión, asumo esa decisión, e non calquera opinión pode afectarme, pode someterme ou pode obrigarme a cuestionar a miña decisión. Quero dicir... Unha das características dunha persoa adulta é que cando toma unha decisión asume unhas renuncias, asume unha serie non de circunstancias. E eu creo que tamén é importante iso, que se eu tomo unha decisión me sinta segura e non calquera opinión me poda afectar. Obviamente, hai que intentar... Iso hai que traballalo, pero pódese conseguir. Efectivamente. E que non todas as opinións... Sexamos honestas. E conta.
verdade. Que pode non, que non. E no tema que comentas, pois efectivamente, que a min que máis me dá o que di a da cama do lado do hospital no momento en que eu parín. E ás veces parece que iso se converte nunha losa. Creo que tamén eso, temos que construir certa seguridade para que as nosas decisións non se vexan sometidas ao escrutinio, e se seren sometidas, que non nos afecte. Non? Pero non é doado. Por suposto que non é doado. Eso é moi importante porque requiere unha forza personal, pero tamén é importante que a sociedade aprenda a que non pode criticar determinadas condutas, sí, que non pode, bueno, porque eu, o exemplo que poña ela, un ten que saber, pois, e digo esto, que ti queres pediatra. Claro, pero un ten que saber que isto é o mellor, pero é o mellor como alimento, por poner o exemplo, sí, o mellor como alimento. Cada persona ten dereito a decidir, unha vez que está informado, o que quere facer. Eu non poido pensar, pois, é peor nai, ou é peor, claro, filla, ou é peor muller, ou non. En ese sentido, tamén temos que formar, formar a personalidade da xente, pero tamén formar a sociedade, sí, en como, sí, ten que percibir isto. Eu estou totalmente de acordo, porque, por exemplo, no noso caso, remontándonos atrás, para que unha muller poder asistir a ser partícipe do Consello Rector era moi complicado, porque, bueno, vou a contar como anécdota, con toda a confianza. Os horarios que tiñanse no Consello Rector era tarde, noite, que está moi ben, pero despois, claro, eran todos homes, salían do Consello Rector, se van a tomar algo e, bueno, pero a muller non podían ter ese horario, porque aínda estaba pendiente de salir para, oye, os fillos, todo o que hai na casa, o sea, que é moi complicado porque hai que romper varias hábitos moi instalados, costumes que sí ou sí hai que sobrepasalas, entonces é moi complicado. En eso vai toda a transformación cultural, pero social, total. Total. A ver, Celia, ti que estás aí con esa cara que tens así. Que non sei que estás pensando. Que cousas estás pensando. O que está dicindo que tan importantes son as reunións que acaban tarde, pero que máis importante é a reunión que ven despois ca copa. Claro. Porque aí é onde se cerran os acuerdos, é onde se debaten as cousas importantes, é onde se non podes estar, porque non podes estar, porque non se, casi nunca podes estar. A muller, sobre todo. Aí está. Porque rara vez é o home que di, teño que ir buscar os fillos, marcho. Eu iso nunca o oín na vida. Abraos, pero non o oín. Non no meu sector, polo menos. Vamos a ver. Sí, sí. Que tantos acuerdos se cerran, se informan, se falan, e chegas ao día siguiente ou á semana siguiente, ti és parte desa directiva ou desa... E non te enterastes de que tomaron decisións e din que a decisión se tomou e ti quedas ali, depende por río de Parga. Porque claro, ti formas parte deso. E ti nin se te informou, nin fostes partícipe, e ao mellor tiñas unha opinión que potencia, que dá. Pois, sería máis a favor de empoderarse aí a muller, eh? Sí, claro que sí. Pero, claro, a ver, eu entendo que coste, eu entendo que tamén depende do perfil da muller, nós, sí, temos, claro, mulleres de varios ámbitos, e moitas mulleres, claro, como vou ir a tomar o café, que son todo homens. Bueno, a mí non se me ocurre, porque eu cando estudiei, por exemplo, na náutica, eu era a única muller en todo o centro, en Ribeira. Bueno, tuve unha moi boa acollida. A mí os profesores tiñan máis impalmitas. As cousas como son, pero claro, a xente un pouco máis maior, quen se lle ocurre dicir, "Non, vou para a reunión", e disposalo a tomar o café ou a copa ou que, claro, sea, claro, os compañeiros. Sí. Pasadas as 10, pasadas as 11, ahora que sea, como se traballas ou non traballas, que cousa, sí, é túa. Sí. Sí, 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 non, non poden, nin está ben visto, ao día seguinte tes o conto corrido na taberna, sí, vamos, sí, a ver, sí, vas á tienda e xa se enteraron de que estuveste día desta noite en tal bar falando con uns 5 homes, e por riba, claro, a crítica é esa, non? Pero que, no século 21, sí, pero é así. Sí, pero é así, mira, se me permitides, que é así, mira, resulta que nos fai como 8 anos estábamos implantando o servicio de sustitución na cooperativa. Entonces, a través da asociación, ocorreuse nos ir a visitar Campo Astur. Isto era para que vexades que non estamos tan lesos. Bueno, chegamos a Campo Astur, nos reciben estupendamente,
e ali estaban abogando por un servicio de sustitución, pero chamábase máis que un respiro, o sea, era un servicio que non era como unha mano de obra axuda na explotación, sino que era un servicio que apoiaba a muller para que a muller tuvera un oco para o que ela quixera, o sea, para irse a tomar un café, para a peluquería, que é unha necesidade, pero bueno, era un oco propio para descansar, vale. Cando vimos de volta no bus, isto que vas comentando e tal, e dicía unhas compañeiras, Carmen, eu como lle vou dicir na miña casa que quero un servicio de sustitución para que me veñan a limpiar a casa que eu vou a tomar un café? Miña sogra mátame. O sea, a ver se vamos a contextualizar as cousas, que é moi complicado. O sea, hai que ir paso a paso e sempre, aínda que sea un paso pequeno, nunca para atrás. O sea, que é moi complicado. E dicíanos nos, madre mía, pero se Asturias está aí e parece que estamos a anos luz. O sea, eses prejuicios dos que ti falas, Celia, é que están sí ou sí. Eu creo que tamén, de alguma maneira, nos temos non a responsabilidade, pero sí tentaremos de romper eso, non? Porque, madre mía, o sea, que maior que a muller pois teña un oco para o que lle apetezca, non? Porque o necesitámolo. Pois, oye, pois claro, eso como queda mal visto. O sea, eu contrato para que me veñan a limpiar, eu vou a tomar un café. Sabes, en determinados ámbitos, claro, desta Galicia, sí, que temos, non? Diversa, rural, eso, urbana, sí. Pois en determinados ámbitos, pois segue estando mal visto. Aí hai que tamén poñer o foco, non? Sí, sí, efectivamente, sí. Eu creo que, perdón, sí. Non homoxenizar o que é a loita feminista, porque non se fai da mesma maneira nun lugar que noutro, no rural, infinitamente máis complexo, porque os entornos son máis pequenos, e sí que nos obrigan ao mellor a exercer ese liderado máis individual. Un pouco do que ti falabas, que me parece moi representativo, non? De como se exerce o machismo no ámbito, por exemplo, empresarial, non? Esas xuntanzas de pola noite, coas copas e demais. Eu creo que aí unha vía, un pouco tamén apelando ao que ti comentabas, é buscar a complicidade deses homes, que tamén hai, os hai, poucos probablemente, pero os hai, para que se sumen a nosa causa. Eu creo que sempre existen esas persoas que están vendo que esas decisións se tomaron pola noite cunha copa, que ti non estabas, en a pesares de ser parte, non? Entón hai que buscar a complicidade de aqueles que, tendo a capacidade de participar dese espazo de copa, leven outras mensaxes. Paralelamente ir deconstruindo eses lugares, non? E ser capaces de entrar, como se chama ahora, no networking, que ides despois, esperádeme que vou a facer iso, pero eu veño e ir e por que non? Son 5 homens e unha muller, pois moi ben, pois claro, aquí estamos, non? Trasladas a negociación ese momento, pois vamos para ese momento. Bueno, só bueno, pues, todavía temos, sí, non, una... Pois aí estará Celia. Moitas veces se ten que estar. Bueno, temos que ir pechando. Pido vos unha modo de conclusión, algunha idea que queirades deixar como mensaxe final, algunha cousa que darás en tocar ou algunha cousa que queirades dicir que vos parece importante sobre todo isto do que estamos a falar. A ver, Celia, empezo por ti. Bueno, a ver, primeiro das clases, isto parece super enriquecedor, creo que debía de haber máis xente aquí, non só mulleres, escoitando isto, a pesar de que se de traslado non é o mismo escoitalo e vivilo, que despois léelo ou que sea, non é o mismo. Colgaremoslo, estará disponible, Estará colgado en YouTube, non? Estará colgado en YouTube. Bueno, penso que nos queda un camiño moi largo, espero poder ver melloras, que cando salimos de algunha reunión así complicada ou temos así algunha... Bueno, trifulca con señores que pues, parece que non entran en razón, e vexo moi, moi lonxán, non? As miñas compañeras xa din que se jubilarán e irán para outro barrio e non verán cambio ningún, e non me levan tanto, pero bueno, ois, eu espero ver algún cambio máis, e que isto siga, e que sigamos tecendo redes, que sigamos colaborando, que a única maneira é estando xuntas, é a única maneira de dar para diante isto. Bueno, unha mensaxe bonita. A ver, María. Nada, eu quería insistir en que o feminismo é unha revolución global,
recordar a tantas compañeiras coas que nos estamos traballando en tantos lugares de África, de América Latina, de Asia, que enfrontan contextos moito máis hostís, a todas esas mulleres e nenas en Gaza, en Ucrania, que teñen que enfrontar situacións e condicións durísimas, que espazos como este merecen a pena que sigan e continúen. Recordar iso, que ten que ser algo colectivo, compartido, fuxindo dos elementos que nos diferencian ou nos separan, e potenciando aqueles que non son outros que a defensa dos nosos dereitos é moi importante nos tempos en esta semana, e da defensa das nosas vidas, porque nos están matando aquí e en moitos outros lugares do mundo. Efectivamente, non falamos da violencia, quedaría para outro. E podemos, de feito, facer algo específico sobre ese tema que merece capítulo aparte, sí, tras unha semana en xeral? Terrible. Terrible, pero especificamente, non? Estes días, terribles. Carmen, unha última mensaxe. Pois me quedo super agradecida, tremendamente agradecida e encantada con todas as experiencias de cada unha da outra mesa, desta mesa. Creo que en busca de referentes os temos nas propias casas, as nosas referentes. Creo que plataformas como esta son moi necesarias porque, sin duda, estamos poñendo encima da mesa todas as necesidades e particularidades que despois cada un o levaremos ao noso sector, pero que son moi comuns. Aquí falouse de falta de relevo, de motivación para que sigan coas explotacións, falouse de autoestima, falouse de formación, de educación. En definitiva, é moi importante, volvo a dicir, o feito e o hito de crear redes xuntas, o lograremos, e aparte de que xuntas nos vamos a enriquecer unhas con outras, non? Eu podo aportar, me poden aportar, que é importante. E me quedo con unha frase que para min o di todo e para min, bueno, significa moito, que venga un pouco a conto da igualdade, non? Que a igualdade para min pois non é un reto, non é un reto que vamos a marcarnos, non, en tema de igualdade, senón que é o único camiño posible. Bueno, pois, fantástica mensaxe para rematar. Rosaura, a túa. Bueno, eu gustaríame destacar a importancia das nosas familias, do noso entorno, do noso povo. Eles formaronos, a nosa sociedade. E, por tanto, as nosas abuelas, pero os nosos pais, nai e pai, os nosos compañeiros, como temos que ir toda a sociedade formando e loitando por seguir adiante. Eu creo que si logramos moito hasta aquí. Hemos logrado moito, quedanos un longo teito, e sobre todo quedanos pensar que non está todo ganado, que non está todo conseguido e que non podemos baixar a guarda, porque estamos vendo que hai encuestas, que hai traballos nas xeracións máis xóvenes en donde parece que non son tan evidentes como que estamos falando aquí. As causas, bueno, Carmen decía moi ben, son como moi comuns en todos os sectores. Por tanto, formación, información, educación e empoderar tamén que podemos, que temos dereitos e que temos deberes, e que xuntos nós e eles demos que facer unha sociedade mellor, e que a igualdade é o único camiño. Bueno, pois moitísimas grazas ás catro, a Celia, a Rosaura, a María e a Carmen. Un prazer de verdade, un prazer enorme tervos hoxe aquí. Agardamos que xurda moitas máis iniciativas así e ter mulleres tan fantásticas como a vos. Non sei se acertaremos a facer unha escola tan bonita como a esta, intentarémolo, pero a de hoxe funcionou barbaramente. Grazas ás catro, un prazer tervos. Grazas a todas por vir. Gracias.